A pesca uniuse contra o Regulamento de Control da Unión Europea, a folga indefinida e as concentracións tomaron o protagonismo, movilizacións nas que os profesionais berraron opoñéndose ás medidas ao ser imposibles de cumprir. O sector pesqueiro de toda España berrou ao mesmo tempo, unión de forzas para navegar todos na mesma dirección, contra as normas incluídas no Regulamento de Control da Pesca impulsado pola Unión Europea e que afectan a actividade dos profesionais. Madrid foi o centro neurálxico, xa que os representantes dos pescadores reuníronse coa secretaria xeral de Pesca, Isabel Artime, para buscar acordos que posibiliten o regreso á actividade dos profesionais en folga indefinida dende hoxe. Medidas como ter que avisar con 2 horas e media de antelación ao chegar ao porto ou ter que pesar no barco os peixes capturados no mar son medidas que non convencen aos pescadores. Os profesionais manifestaronse na capital de España, pero tamén en outros puntos do país, como o Porto de Ribeira. Controlados, e non sei a que ven esa modificación do regulamento do control, porque xa dixo que estamos moitísimo máis controlados que moito máis xente, e o que van a acabar é co sector. Eu pediría aos compañeros aquí que os políticos con representación en Europa que luchen polo sector do mar, porque senón isto vai ao garete. Isto non ten nin pés nin cabeza. Isto, o que o fai está sentado nun despacho non ten nin idea do que é o mar. Para pescar, non sei que estamos a facer, porque fai falta un home para estar con esas maniobras. Xa non está pescando. A tripulación nas hai, mínimo. Temos as mans molladas, estamos mollados, hai agua, hai de todo. Ordenadores vanse a estropear cada día, ou meses. E despois queremos pescar e estamos mandándolle, estamos facendo de oficinistas. E o controle, sobran controles aí na lonja. Xa nos machacan a controles, temos non sei cantas administracións encima nosa. É que queren máis, lo? Acabar co que hai, porque atrás non hai ninguén. E se non hai ninguén, se acaban con nós, isto desaparece. Xa que sinalan que estas medidas non se poden levar á práctica. Son inviables, como dixo, xa estamos todos ben controlados. Estamos super controlados, porque ves que o peixe para terra xa se controla. Controlenche todo o pesaje, as caixas, todo. Eu non sei que ven isto, pero bueno. Eu penso que os de Europa tiñan que ir ao mar, con mal tempo, e depois sabían como era a situación do mariñeiro. Imposible. O que nos están pedindo é imposible de facer. Iso non é inviable. Non teñen ni idea o mar, nincunha. Eses son uns borregos, así de claro. Uns borregos europeos, uns borregos todos. Que veñan eles aquí a traballar e saben o que hai. E despois que dixan, poñan normas o que queiran, primeiro que veñan mirar con nós aí ao mar o que hai, e despois poden decidir, pero non así polas buenas, mandarnos así, debe haber unha pesca flexible, que pode haber controles, pero non, esta é unha ditadura total para nós, esta é para acabar co sector todo. Protesta secundada hoxe en Ribeira por profesionais de todos os portos da comarca unindo as súas voces para que se atendan as súas demandas, aínda que algúns profesionais si saíron ao mar, barcos que non forman parte das confrarías. Non é cada un ca súa consciencia, pero eu creo que tiñan que parar todo o mundo. Das cofradías que eu teño ao meu pé, e aquí paramos todos hoxe. Os do arrastre, pois, non pertenecen á cofradía, quero dicir, non é por a rama da cofradía, é realmente, pois, por o que me contan por oídas que van no mar, pero a nós non nos preocupa que vayan uns sí e outros non. A nós o que nos preocupa que a maioría dos mariñeiros están aquí, e máis están en Madrid, e están representando o seu sentir, e o que queren é ter un pouco de libertad e poder traballar como Dios manda e non ter medo. Unión que, salvo casos illados, confirmaron os profesionais de Galicia e de España. A ver se facemos un pouco máis de forza e conseguimos que nos escoiten. A idea dos profesionais é manter a folga indefinida. Sempre cando non haya unha noticia que, en principio, pois poda valernos para que se dian de conta de que temos que eliminar partes dos que están metendo na norma do DEA para que, entre outras cousas, se quiten o do peixe, porque o do peixe é inadmisible, non ten para onde ir. Ademais do peixe, depois tamén non poden os nosos compañeros que teñen o barquiño aquí ao lado, non poden nin esperar, nin poden tampouco avisar 2 horas, nin 2 horas e media con antelación da chegada a Porto. Eso témolo que quitar, eso teñenolo que quitar. E iso estamos dispostos a esperar o que faga falta hasta que se dian de conta de que os que están sentados nos despachos e nas súas mesas que nos veñan aquí a visitar, pero non de recreo nin para tomar unha mariscada, que veñan aquí a ver como é o noso traballo e como defendemos o noso traballo, nada máis.
Isto, se sigue así, vai a terminar acabando co sector. O que vai acabar enchendo de multas aos barcos e os armadores van a cansar e tirar con todo. É coste cero. O problema é que se houbera axudas de desguaces para barcos, nin quedaría ni a mitad da flota que hai agora. O problema que hai é que queren a coste cero, meter eólicos, queren acabar co mar, e sacarnos ao mariñeiro da élite. Vamos a comer produtos de fora que teñen menos sanidade e menos de todo. Ao final vamos a comer la porquería, la mierda. E o fresco, el que quede vai quedar vai a subir mucho el precio. Solo para unos cuantos, para os ricos. Os dous puntos máis relevantes para os profesionais son os da pesaxe a bordo e o preaviso de 2 horas e media antes de chegar ao porto. Pero Santa María confirmou que hai moitos aspectos relevantes a ter en conta e os que chegar a acordo antes de frear as súas protestas. Hai moitas cousas indispensables e hai moitas cousas que non contan con nós co sector para nada. E entón chegou o momento dado hora que estamos tan fartos e vemos que non lle podemos decir nin aos nosos veciños mariñeiros, nin aos nosos tampouco fillos, por así dicilo, que presumimos de sostenibilidade, presumimos de ter unha trayectoria de que os nosos fillos vayan traballar, non podemos mantelo, entón é a maneira de que o que pedimos é que se quite, que teña unha excepción do que é o de que non teñamos ningún horario para chegar, e ao mesmo tempo pois tamén do que é o pesaje de peixe. Iso é inasumible. Ademais, o do pesaje do peixe ademais é unha burla, é para rirse non só de nós, sino de calquera que teña un pouco de cabeza. Non podemos pesar o peixe cunha báscula, por moi preparada que estea, dentro dun barco de 8 ou 9 ou 10 ou 12 ou 15 metros. Isto non é un barco de arrastre, nin tampouco é un mercante. Medidas do regulamento que poñen en xaque os profesionais, afectando a un modo de vida tradicional en Ribeira e na comarca, en o que están a traballar persoas mozas que ven negro o seu futuro. Tome bastante mal porque, dentro do que cabe son unha das persoas máis jóvenes que está neste oficio, despois queixanse de que non hai relevo xeneracional, pero é que é normal, porque é que máis alá de non axudar, aínda nos están poñendo trabas, non é normal, xa bastantes horas tens que facer ti no mar para tratar de sobrevivir, porque ti nunca sabes o que vai a pasar, vas con mal tempo, tens que loitar ou contra temporais, arroases, ou, sabes, para se pescas ou non pescas, despois chegas a terra, ver se vendes ou non vendes, a xente quere peixe, que ese é outro tema, outra preocupación, pero ainda por riba ter que engadir máis cousas como o de ter que pesar kilo cero. Nós, por exemplo, andamos ás vetas, pescamos moitas especies e moitas veces pescas un só peixe que poño a punto 200 gramos, que teño de marxen de error eu, un 20%, un 10%, non sei canto é. É imposible poder pesar no barco. Como movimento que hai, afirma que moitas veces é complicado manter o equilibrio, polo que pesar o capturado o ben viable. Cuestión que podería ter repercusións económicas, xa que se hai erros implicaría multas de mínimo 3.000 euros. É que iso é moi preocupante porque dache medo sair ao mar, dache medo ir a traballar para ganar o teu, para subsistir, sabes? Porque ao final se tedes que facer fronte a unha multa, porque hai moitas formas de multarche, porque tes que dar aviso, xa te digo, por exemplo, nós pescamos 20 especies, imagínate que teño margen que me equivoco nas 20 especies, que son 3.000 euros por cada especie. Sen, aparte de outras multas que poden ser, ou que sei, non sei, borrouse o nombre da boia, non está, sabes, non está ben gravado o nombre, hai que volver a pasar o rotulador. Bueno, outra multa, o sea, non, é moi complicado así. E rexeitou a necesidade de ter que avisar con horas de antelación a súa chegada ao porto. Nós traballamos cerca ou por dentro da ría ou cerca da costa. Estamos en nada a terra. A min, isto de chegar, estar aí na entrada ao porto e ter que esperar 4 horas, 2 horas e media, dame igual. Eu quero chegar, como calquer traballador cando acaba a súa xornada de traballo, ir para a casa. Xa bastante despois tes a preocupación de ter que ir a vender e que vaya ben o precio para poder sobrevivir, digamos. Pero é que así, ter que estar aí a esperar, iso é xente que non ten nin idea do traballo no mar, porque se viñeran, eu invito-os a que veñan unha semana con nós, e que estén aí a traballar, e vámonos a ter aí 4 horas a esperar, pero mareados, mareados van a estar, porque non me jodas, a ver se teñen huevos de pesar, e me din se teñen que ter margen de error ou non. Quen amosou a súa preocupación polo seu modo de vida, polas trabas burocráticas que están a impoñer dende a Unión Europea.
A conselleira do Mar, Marta Villaverde, amosou tamén o seu apoio aos profesionais do sector. É un máximo apoio ás demandas que o sector pesqueiro está a facer estes días ante a aplicación duns requisitos de control que son desproporcionados para a frota artesanal galega. O control e a trazabilidade son necesarios, eso non discute ninguén a estas alturas xa da actividade, pero non poden implantarse, non deben implantarse sen ter en conta a realidade do noso mar. Logo da reunión mantida en Madrid entre os representantes da pesca de toda España e a secretaria xeral de Pesca Isabel Artime, chegáronse acordos. Aceptouse propoñer a Unión Europea non ter que apuntar se se capturan menos de 50 kilos ata pesados en lonxa, pero si levar un rexistro das especies e que os pescadores poidan facer un preaviso no momento no que poñan rumbo ao porto.